de desaparición de grupos enteros de persoas. En concreto, esta parte do cemiterio empezou a coller represaliados a partir do 9 de agosto de 1936. Sabedes que os primeiros mortos que hai na cidade se corresponden digamos, cos tiroteos que houve o 20 de xullo de 1936, cando se produce o golpe, o 20 de xullo, cando se produce o golpe na cidade da Coruña. Sabíase o que iba a pasar, non? Entón, bueno, había xa preparados grupos de traballadores, non? Que, bueno, e de cidadáns que estaban organizados para defender o goberno civil onde estaban as autoridades, e o mesmo 20 de xullo, cando estalla o golpe de estado na cidade, soan as sireas dos barcos do Porto e da Dársena para avisar precisamente a xente de que iba a ter lugares, bueno, que estaba tendo lugar un alzamento militar, non, contra as autoridades legítimas. Houve un total de 27 mortos aqueles días. Eses mortos foron os primeiros que entraron nas fosas comuns, non? Pero non vou falar deles porque están na parte do terceiro departamento, falaremos outro momento, non? Vamos a pasar polo terceiro departamento porque tamén hai unha bolsa moi importante de fosas comuns, non? Pero esta aquí me interesa por unha cuestión importante, que, digamos, ten moito que ver coa represión do movimento obreiro e dos traballadores que supuxeron a través dunha folga xeral e a través da resistencia, digamos, coquetiña, non? Porque evidentemente non había xente que non tiña armas, non? Salvo algunhas cousas que incautaron, non? Entón, bueno, se vedes aquí, se vos fixades nesas tablillas, neses tabloides que hai aí vedes como se organizaban as fosas, non? Se vedes, hai como varias ringleiras desde a parte de arriba. Se contamos esas ringleiras, contaremos ate un total de 9 ringleiras de enterramentos, non? De fosas comuns. Hai unha cousa que é importante decir, non? Non toda a xente que está enterrada en terra eran represaliados, vale? Naquela época, hola, Viru, naquela época se enterraba normalmente a toda a xente que máis ou menos tiña unha condición económica modesta en terra, porque ter un nicho era algo moi caro, non? Entón nos vamos a encontrar en todos os sitios onde hai fosas comuns, tamén vai haber enterramentos de xente que morría de forma ordinaria, non? Pero o que pasou neste lugar é que a partir do 9 de agosto só se van a enterrar represaliados. O sea, era unha zona que estaba solamente dedicada para o enterramento de rocos, non? Cando algún día morría unha xente de forma ordinaria, o enterraban noutra parte do cementerio, non? Entón, a primeira fosa estaría na parte de arriba, pegada a aqueles nichos, posiblemente donde está cimentado, o pasillo que está arriba de todo, e aí están sepultados un total de 6 ou 7 sindicalistas que eran dirixentes do movimento obreiro da Coruña e que foron asesinados o 20 de agosto de 1936. Fixade